Hoxe, tócame falarvos un pouco da gramática de Sacoarce. E gosto que a culpa foi miña, porque foi meu quen tivo esta idea, e entón dixo María José, a verdadeira presidenta, pois vais a tocar. E entón tocoume, e con moito prazer estou aquí para vos falar desta primeira obra sobre a gramática do galego, sobre a cal temos que comentar os seus trazos máis relevantes. Entón, antes de máis, moito obrigado á xunta directiva da Asociación Cultural e Xentrópode, tamén a este público tan extenso e tan selecto que ven escoitar justamente os trazos xerais da gramática de Sacoarce. Vou falarvos un pouco tamén da figura de Sacoarce, porque non foi únicamente un gramático, foi unha persoa que se dedicou tamén a outros ámbitos, non? Entón, vou facer así unha exposición xeral sobre a súa figura, sobre a súa obra, unhas cuestións xerais sobre as gramáticas galegas nesa época, e despois tamén os trazos así máis relevantes do que eu penso que é a gramática de Sacoarce. Sacoarce foi un presbítero que naceu en Alongos, en Toén, en Ourense, en 1831, e que faleceu con, en 1835, e que faleceu con 46 anos no ano 1881. Entón, tivo unha vida curta, mas non por iso unha vida perdida para a causa do galego, nin para outras causas que enobrecen a súa figura. Por exemplo, a pesar de ter fama por ser o primeiro gramático rigoroso que describe a lingua galega, tamén foi un poeta en lingua galega e española, cunha calidade lingüística pois bastante importante no seu contexto, porque había moitos escritores na súa época que acudían ao galego popular, porque pensaban que era un galego máis puro, máis sinxelo ou máis auténtico. E eles ten escritos sobre estas cuestións que logo comentaremos, indicando que non por ser máis popular ou máis sinxelo, máis local, localista, vai ser un galego de mellor ou de máis calidade. Foi tamén unha parte de un poeta en lingua galega e española, foi tamén un compilador de literatura tradicional galega. Chegou a editar, chegou a compilar o que chamou en seu momento literatura popular de Galicia, mas non chegou a ver a impresa por causa do seu falecemento. Mas é unha colección moi importante de cantares tradicionais, nomeadamente da provincia de Ourense. Sacoarce pertence a esa xeración de xente que compila lírica tradicional e textos tradicionais galegos da segunda metade do século XIX, juntamente con Ballesteros, Casarrois, Fernández de la Vega e outros moitos, e unha persoa moi rigorosa nas súas compilacións. Non era compilar só por coleccionar textos, mas era unha persoa moi rigorosa. Tamén se nota que era un pouco crego, mas era crego, ou era cregonteiro, porque nas compilacións que fixo, que son moi interesantes, tamén do punto de vista lingüístico, por motivos que logo vos comentarei, pois, claro, el compila textos, nomeadamente a paisanos da súa zona ou da súa rexión, non únicamente, e como tiña ese punto un pouco moral, pois algunhas cantigas que compilou decidiu non publicalas ou non transcribilas, porque dicía el, por exemplo, nunha estrofe que fai referencia ás xuntanzas nocturnas da mocidade, di el, literalmente: esta e la siguiente copla aluden a las frecuentes citas nocturnas que las novias de la aldea dan a sus galanes, los cuales, para acudir a ellas, atraviesan a veces grandes distancias y peligrosos caminos. Esta práctica dio ocasión a Pastor Díaz para escribir su interesante novela Una cita. Por mucho que se pondere la inocencia de nuestros aldeanos, se comprende que tales entrevistas no ejercen muy sana influencia en las costumbres. E aquí vemos o interese que vos comentaba. Hemos suprimido bastantes coplas alusivas a este uso. Entón, a súa faciana, como creo, levou efectivamente a suprimir, eliminar estrofes que facían referencia a encontros con nocturnidade, con aleivosía, de mozas e mozos no mundo rural galego. Mais estes cantares que son moi interesantes todos eles, porque os máis deles están localizados xeográficamente. Os cantares de Sacoarce están localizados xeográficamente. Entón, moitos deles levan comentarios lingüísticos referidos ao galego en que se compilou ou á zona en que foron
colixidos eses textos. E son realmente interesantes porque nos informan de como era o galego oral, popular, da época. Os cantares tradicionais do século XVIII e XIX son unha fonte de información tremendamente eficaz porque nos proporcionan datos sobre como era a lingua oral galega. Non pode haber nada máis popular, no sentido digno da palabra popular, que os cantares tradicionais, porque era popular as clases que os cantaban e eran coloquiais, populares os encontros en que se emitían ou en que se xeraban estes cantares. Mais este Saco Arce, este compilador, neste caso, de folclore, ás veces vai achegando datos de interese lingüístico para esas cantigas que foi compilando, como vou dicir. Entón, por exemplo, hai unha que foi compilada en Alongos, en Ourense, onde ele naceu, donde ele. Outra semejante hai na página 332. En Entribo se pronuncia con acento en la E la voz cantiga, que en casi toda Galicia suena como drújula. Vai achegando datos, ou outros tamén máis interesantes, como o seguinte. Hai unha cantiga que provén de Noia. Entón, en Noia non fan distinción entre o que é o pronome te e o pronome che. Todo é che. E entón, un amigo meu de Noia dime vinche, e eu digo, o que me viches? Os orellos, os ollos, que me viches? Ben, pois ali é certo que fai é normal esa confusión. Noutras partes do país fai en te, como no sur, no Miño, no Rosal, todo te. 20 o carro, 20 a pulseira, entón pode soar un pouco extraño, mas é unha forma local desa área. Entón, el que compila esa cantiga en Tui, di, en este país como comarca, como rexión, en este país usan che por te en el acusativo. E ainda hoxe, mantén, ainda hoxe, 150 anos despois, 150, 140, ainda se verifica ese tipo de datos, non? Ou tamén o caso da geada, non? Esa pronuncia de posiblemente orixe española que temos no galego para pronunciar a consoante en velar, leva Saco Arce a se manifestar do seguinte xeito. Ordinariamente pronuncian os rústicos de Jesús en vez de Xesús, cuya pronunciación é la legítima. Por tanto, nada de Jesús, ni de Jesús, con geada en este caso. El pensamiento de la copla es muy delicado. Despois é curioso porque vai intercalando apreciacións lingüísticas e outras que el vai tamén achegando, non? Como esta que di que o pensamento das torpes é moi delicado, que ten unha temática moi delicada. Ben, pois, son cantares que compila el e que teñen o seu interese non só en termos etnográficos, históricos, culturais, mas tamén lingüísticos, e tamén porque van anotados das súas apreciacións. Entón, ten o seu mérito, que é unha persoa que se puxo a compilar literatura tradicional nunha época en que estaba case comezándose esa dedicación, non só compilase, mas tamén fose juntando aquilo que parecía máis relevante. Tamén o seu grande amigo, Pedro Ballesteros, cando compila o seu Cancionero Popular Gallego, que o dicta en 1873 e 1834, tamén vai anotando cuestións lingüísticas e cuestións locales e tamén localiza xeográficamente os cantares, os máis deles. Local son ferramentas moi interesantes para sabermos como era o galego oral nesa época, porque eles declaran, sobre todo Ballesteros, que non interveñen en absoluto na lingua que están transcribindo, non alteran en absoluto aquilo que están coleccionando as persoas que asían como informantes, que, por certo, hai que dicir que a maior parte das persoas a que foron coleccionados estes cantares eran mulleres. De 100 persoas, por exemplo, ainda hoxe, cando se vai de recollida das aldeas, 80 ou 90 son mulleres, de 40, 30 ou 25 son mulleres. Entón, a muller tivo e ten unha responsabilidade importantísima na xeración, expansión, mantemento e logo transmisión deses cantares tradicionais. O problema que foron editadas por homes e algúns casos como o Saco Arce foron un pouco censores con esas cuestións, mozos e mozas nos ruais, non? Mas, en fin, digo que cando se dice tamén a literatura tradicional galega, pois
unha ferramenta moi útil para sabermos como era o galego nesa época, e tamén certo que se foi maioritariamente compilada a mulleres, tamén deberá ter algún tipo de información, ou polo menos a un indicio, que faga pensar que tamén nos di moito de como era a lingua das mulleres, sobre todo neses contextos coloquiais e populares. Polo menos nese sentido, ou facendo esa comparación. Saco Vázquez tamén, aparte de ser poeta, escribiu, como dixen, poemas en español e en galego que viron a luz no ano 1878, chamado Poesías, de don Antonio Saco Vázquez. Tamén foi unha persoa moi aguda en cuestións sociolingüísticas e lingüísticas para alén das gramaticais. Escribiu dos artigos moi interesantes en 1876 que non teñen perda e que teñen unha grande importancia polos datos que chega e polas ideas que el proporciona. Un intitúlase Poesía gallega contemporánea, sus efectos máis comunes. Entón, neste artigo chama a atención como nesa altura o presbítero xa critica que os poetas e as poetas galegos empregasen formas provenientes do español, que idilizasen a lingua ou que algúns que galeguizasen palabras que proviñan do español. Diel, entre outras cousas, ¿no? En composiciones de nuestros mejores poetas tropiezo con vocablos como conexo, lexos, aleixar, conozo, humos, poda, en vez de coello, lonxe, alongar, coñezo, uns, poida, etc. Es advertir que algunas de estas formas censuradas y otras muchas de estas hayan ya grande acogida en el lenguaje usual de las poblaciones próximas a las ciudades. Es muy común oír aconsexar, cuchera, güero, huevo, huerta, sepia, puñía, aiga, en vez de las formas legítimas consellar o consellar, culler, ovo, horta, saiba, puña, axa, etc. Entón, fixadevos que, hoxe en día, cando se fala do concepto de lingua de calidade, que é un concepto que nos, na Facultade de Filosofía, moito traballamos e que loitamos para que o galego se dignifique a través desa volta a lingua popular, mas tamén destonada de españolismos que estea entroncada na súa tradición galego-portuguesa, tendo o portugués violado como fonte tremendamente importante para o arrequentamento lingüístico e lexical, pois unha persoa como Saco Arce, ainda que non chega ao concepto de lingua de calidade que hoxe temos, pois xa vai protestando, entre aspas, na prensa local da época sobre esas cuestións que hoxe pois, son preocupantes, non? Porque o galego a día de hoxe ten a súa sobrevivencia ameazada a través de dúas vías, unha pola substitución lingüística polo español e outra polo proceso de hibridación constante en que estamos metidos nunha espiral cada vez máis perigosa, non? Hoxe en día, escoitando o galego oral, popular de moitas persoas, percíbese con clareza como está ben máis españolizado do que hai 30, 40 anos ou quizás máis, non? Entón é unha deriva perigosa que leva ao mesmo camiño, que leva justamente á extinción do galego, ou ben pola vía da confluencia con outra lingua, na cal, pois, o galego ficará como unha marca exótica para o sufixo eiro, iño e pouco máis, que é un dos graves riscos que hai, e outra pola substitución polo español. Entón, Saco Arce, que era unha persoa moi atenta a estas cuestións lingüísticas, claro, unha persoa que estudou grego, estudou latín, sabía francés, sabía español, entón, claro, ele non pode concebir que haxa unha poesía galega, escrita en galego, naturalmente, mas que teña unha temática pois elevada ou cuidada e que teña expresións populares só porque a fan entretenidamente máis en galaica ou máis en xebre sin o conseguir. Entón, día tamén neste mesmo artigo, las expresiones pobre bella, meu velliño, que cada paso de cariño pone la voz de nuestros aldeanos dirigiéndose a personas de edad provecta, indica sin duda mucha ternura, pero son familiarísimas y envuelven además un sí es no de jocosidad, compatible con el cariño, pero impropio de una poesía seria, cuanto más poética. Por tanto, está criticando justamente que moitos escritores, para dotar de galeguizar os textos, acudían a expresións tipo
meu veciño, meu abogado, miña xoia, e efectivamente, teñen un plus de galeguidade, mas en niveis coloquiais populares, non en registros elevados. Eu penso que, non sei se foi Luis Freire, nunha poesía de 1898, en Soidás, que está falando da nai, do amor que ten a nai, un tema así moi delicado, entón aparece a palabra a miña chencha, aparece a miña cabeza. Entón non encaixa a temática, non encaixa a atmosfera poética do texto co léxico que se emprega. E isto é tamén o que denuncia Saco Arce con moito acerto. Ten tamén outro artigo moi interesante, tamén dese ano, de 1876, intitulado El habla gallega, es lengua, idioma ou dialecto. Un debate que se deu nesa época, porque linguas eran as dos estados. Galiza non era un estado, mas chamarlle dialecto o galego, pois era, a veces, conforme vamos ao século XX ou século XIX, vai desaparecendo a palabra dialecto e vai aparecendo máis a palabra lingua. Chamarlle lingua era un problema tamén, porque as linguas estaban asociadas aos estados e o país na altura non era un estado. Entón, Saco Arce resolve a cuestión dun modo moi ecléctico e moi religioso. Es lengua, idioma o dialecto el habla gallega. Es las tres cosas. É como a Santísima Trindade, mais, neste caso, máis razón, di que es las tres cosas. ¿Por qué? Es lengua porque es un conjunto y sistema completo de palabras y frases con que expresan sus necesidades y pensamientos los habitantes del territorio galáctico. El lengua xa por iso. Ese idioma, continúa, vou saltando porque senón teño que ler todo, mas o seguinte que digo: ese idioma, en cuanto se considera en él aquello que lo caracteriza y distingue de otras lenguas. E xa está. E logo tamén puede tamén llamarse dialecto porque es una de las variedades del lenguaje formado en nuestra península durante la Edad Media sobre el molde y base del latín. Entón non hai problema, é dialecto, claro, do latín, como español, o francés, o citano, o catalán. É unha lingua, claro, que expresa ideas e pensamentos. É un idioma, sí, porque é propio dun territorio, xa está. Non é por que chamarlle por outra cousa. Porque ainda nesta época, en final do século XIX, e ainda moito posteriormente, se dudaba se realmente o galego era unha lingua, non o era. Ainda hai no século XX, cando se comeza a facer estudos de xeolingüística no marco da Universidade de Santiago de Compostela, ainda se publican traballos de el habla de Berín, el habla de Ceás, el gallego hablado en la comarca ferrolana, porque non a lingua de Berín, a lingua de Ceás, non? Mas, claro, habla é moito máis acaído. E ainda hoxe vemos que nas zonas de Asturias e do Bérgamo que se fala galego, chamalle a fala. Porque é mellor. Se chaman galego, ten un problema, ou pode ter un problema consigo mesmos, ou consigo propios. Chamalle a fala, non? Como se fala, non ten problema ningún. Entón, claro, pois, unha cosa é chamarlle fala como unha expresión máis afectiva a nosa fala, a nosa lingua, e outra cosa é chamarlle fala por criterios sociopolíticos, non? E vemos que ainda hoxe se mantén e que se mantivo até hai de pouco tempo mesmo en ámbitos académicos, como é o Santiago de Compostela. Ben, pois, desas cuestións, Saco Arce xa tiña todo claro nesta altura. É lingua, é idioma e é dialecto. E xa está. Morreu o conto. Non hai que dar máis voltas nese sentido. Entón, agora sí, feito este preámbulo, vou falar un poquinho da gramática, que é o que nos convoca aquí hoxe, non? Ben, as gramáticas galegas, todas elas, teñen unhas características das cales tamén é partícipe a de Saco Arce. Entón, unha delas, a máis evidente, é o seu aparecemento tardío. As gramáticas pro español, pro portugués, pro francés, pro italiano, nacen ou aparecen
na volta do século XV a XVI, finais do XV, comezos do XVI, co Renacimento. Hai unha nova visión do que son os estados, do que son as linguas, do que son, por tanto, as ferramentas de expansión política, e é necesario tamén que haxa louvanzas, que haxa textos que poñen en valor esas linguas que son dos estados que se proxectan noutros territorios, entre outras cousas. Estamos tamén na época xa inicial do Renacimento, xa deixamos a etapa medieval atrás. Entón, a concepción social do que é un estado, do que é a súa cidadanía, é diferente á época medieval. Entón, fanse necesarias estas obras gramaticais. Entón, a primeira característica das gramáticas galegas en xeral, tamén de Saco Arce, é que aparecen cunha demora terrible. Aparece con 3 séculos de demora a de Saco Arce. Aparece en 1868. A de Fernando Oliveira, para o portugués, é de 1536. A de Nebrixa, de 1492. A do francés, de 1570 algo, pesos, se non estou equivocado. Entón, aparece unha demora terrible nese sentido. Por qué? Por cuestións obvias e evidentes. Cando os países son conscientes de que se poden converter en estados, de que se pode ter unha dinámica política diferente, que precisan instrumentos para asentar os seus ideoloxemas, os cales a lingua un deles, Galiza non ten esa estructura. Entón, aparece unha gramática moito seriamente, moito tardíamente, pois un contexto, o do rexurdimento, que tamén é importante, que vos falemos del, porque non é casual que aparece tampouco no rexurdimento. Entón, temos aí 3 séculos en que non temos prácticamente información ninguna sobre a lingua. Temos información indirecta a través das poucas obras conservadas que hai nese período que chamamos séculos escuros. Séculos escuros do punto de vista da escrita, porque do punto de vista da oralidade eran séculos moi brillantes. Até finais do século XIX, o 90% da populación era monolingüe en galego, só un 10% era bilingüe. Entón, do punto de vista da oralidade, son escuros, mas non todo. Porque non sei como se podería medir hoxe en termos sociolingüística cualitativa, mas 90% da populación nun territorio que é monolingüe, ainda que non escriba, ainda que non teña acceso á escola, á universidade ou á literatura, non pode considerarse tan negativamente. Había un 10% que era bilingüe, moitos deles eran funcionarios españoles, mas outros non, e moitos deles serían bilingües. Entón, a cifra aumentaría mesmo, non? Esa cifra mantivose até comezo do século XX. No 90% case de populación que eran monolingüe galego. Entón, como se sabe como era galego nesta época? Pois, temos aí unhas obras literarias moi poucas, e tamén temos algúns textos de literatura tradicional, refráns, cantares tradicionais, que teñen tamén o seu interese. Hai unha colección de refráns de 1560 algo, de Hernán Núñez, unha historia de datas non tiñan moi claras, que ten xa refráns hoxe en día totalmente formidáveis para non usarmos outros que hai por aí. Por exemplo, hai un que se prega moito hoxe en día de tal pavo, que se diga galego, de tal pavo? Pois non, habería que dicir de tal niño tal paxariño, que era como aparecía nestes cantares tradicionais ou refráns do século XVI xa compilados na altura, non? Ou outros que aparecen neses anos, hoxe moita xente di máis vale páxaro non, máis vale coello no prato que cento no mato. No mato. O que tamén é interesante porque hai a conservación da palabra mato, que son é casi un arcaísmo, non? Sí, sí. E é certo que meter un coello no prato que cento no mato. Sí. Ben, entón, voltando ao caso, porque comezo a falar e falar non ten grandes. Como se pode saber como era o galego nesta época? Pois, neses 3 séculos, até que Saco publica a súa gramática, temos as gramáticas portuguesas que critican e cuestionan moito todo ese tipo de portugués que non é o estándar, que non é o feito á volta de Lisboa a Coimbra. Entón critican como falamos do norte, como falamos agardíos, como falamos de Beiras, e encontramos aí, pois, fenómenos lingüísticos e gramaticais que encaixan totalmente co galego. Por exemplo, hai unha gramática de 1830
gramática filosófica da lingua portuguesa de Barbosa, que sinala, por exemplo, que hai confusión entre o rústico, entre frol, flor, fror, preguntar, titor e tutor. Hoxe todos estamos titulizando, mas na época no portugués popular había confusión entre tutor e titor, e outras cousas moitas que nos fan pensar indirectamente como podría ser o galego oral falado nese galego, porque está criticando ou critican as gramáticas portuguesas ese galego, ese portugués oral, popular e dialectal. Ergo tamén aquí habería fenómenos moi parecidos, subsecuentemente habería trazos que eran comuns ou idénticos, non? Mas isto acontece durante esos séculos até que Sacco publica a súa gramática no 68. Antes houve outra, claro, a gramática de Mirás, compendio de gramática gallego-castellano. Mas, a meu ver, con todos os meus respeitos para Francisco Mirás, non pode ser máis gramática, é outra cousa, é unha obra divulgativa que ten interese por seus textos que acrecenta no final, porque teñen empleada, teñen ese seo, teñen o sufixo son ou zon, mas, alén disso, non teñen valor, esa gramática non ten valor. Entón, normalmente, a que marca o comezo da filoloxía galega é a gramática de Sacco Arce. A gramática de Sacco Arce, igual que a de Mirás e outras moitas, até de pouco tempo, ten outra característica. É unha gramática, como diría a nosa amiga Pilar Caixanegro, unha gramática feita por persoas solitarias e solidarias. Solitarias porque non contaron co aparello académico, universitario detrás, unha editora forte que dixese, vas facer unha gramática porque necesitas saber como é o galego. Entón eran solitarios nese sentido, mas eran tamén solidarios coa lingua, co país, co territorio e co que significa o idioma, non? Dialecto e lingua, tamén que diría Sacco Arce. Entón, a característica segunda que ten a gramática de Sacco Arce, e tamén outras, é que case non teñen incidencia social. Claro, se o galego non está nas academias, nas universidades, nas escolas, non ten incidencia no ámbito social. Ten no ámbito erudito, académico, algúns poucos ilustrados, persoas interesadas na romanística. A gramática de Sacco foi, durante moitos anos, a gramática a través da cal se coñeceu o galego en Europa, polos romanistas. Mas era máis fácil que un romanista alemán soubese a gramática de Sacco Arce que o notario que vivía ao lado da nosa casa, por exemplo. Xa Rosalía, cando comeza no prólogo a cantar gallegos, sen gramática, nen reglas de ninguna clase, porque non había esa necesidade de ter unha gramática. Entón Sacco creou unha gramática moi brillante, que logo veremos motivo de por que é brillante, mas non chega a maior parte da xente. Non avanza nese sentido, como todas, non só a de Sacco Arce. A de Valladares, por exemplo, por tanto que non chegou ni xa a publicar. Foi escrita no ano 1892 e non se publicou ata 1970. O compendio de gramática galega de RA, que son as siglas de Ramón Alvarito, o pseudónimo de Leandro Carrero Varellos, tivo suceso no contexto das Irmandades de Fala. A gramática de Lourisi, mas tamén no contexto das Irmandades de Fala. Despois non chegou a sociedade, non chegou a toda a población, chegou a xente interesada no galego. As causas tamén son evidentes, son obvias, non? O galego non estaba, digamos, requerido nas institucións, ni nas universidades, entón non era necesaria unha gramática porque ninguén ia pedir ou solicitar. Por iso, esa expresión de Pilar Caixanegro, solitarios, encaixa perfectamente para unha persoa como Sacco Arce e para outras moitas que fixeron gramáticas, estudos e ensaios sobre a lingua galega, sabendo que quizás non posen ter un grande entendimento, unha grande posición social. Outra característica é que teñen en xeral un rigor científico bastante escuálido. Hoxe en día están superadísimas, como é obvio, por gramáticas actuais, mas no seu contexto, quitando a de Sacco Arce, e aquí chama a atención polas que había antes e polas que vinieron despois, as máis delas case non tiveron
rigor científico. Además, eu sempre digo nas miñas aulas que case nin merece chamarse gramática, non? A de Ramón Alvariño, pois, é un compendio pequeniño. A de Luis Freire, aínda que é a primeira publicada en galego, débese moito a de Saco Arce, como a todas, non? Mas, en xeral, non tiveron grande repercusión nin social, nin tampouco científica, porque eran feitas por persoas que non tiñan a formación necesaria, que tiñan moita vontade de servir na causa da lingua, mas que, infelizmente, pois, non tiñan os estudos ou non tiñan formación precisa para acometer unha tarefa destas características. Entón, salvando a gramática de Saco Arce, as máis delas, pois, como tamén dicía Carballo, son obras de aficionados, moitas delas, de persoas que tiñen unha vontade magnífica, mas que Carballo dicía moi ben que argumentos eran artesanais, no sentido de que nada en contra dos artesáns, mas que non eran gramáticas como se pode entender obras desas características. Outra característica que ten a gramática de Saco Arce, tamén partillada por as máis delas, é que trascende nelas unha fonda pegada diglóxica. E explico. A maior parte desas gramáticas foi escrita en español. Hoxe sería lógico facermos unha gramática para galegas e galegos feita en español, en ruso ou en italiano para explicar as cuestións gramáticas de galego, pois sería un pouco ilóxico. Na altura fixose en español. A primeira gramática que se publica en galego é a de Lugrís, co preludio pequeniño dese outro compendio de DRA, de Ramón Alvariño, o sinónimo de Aldo Darré, mas todas elas foron publicadas en español só a partir dos anos 80 do século XX, e cando comeza a facerse obras gramaticales en galego e pensadas para o galego. Mas tamén teñen unha pegada diglóxica no sentido en que aquilo que é de cuestións epistemolóxicas, de cuestións científicas, de decisións pois de encadrar o estudo gramatical nunha escola ou nunha orientación tamén é de dono español. Eu penso que aquí hai dúas persoas que fixeron a gramática que tivo moito suceso na súa época. Penso que até ese momento, ata o 88, que é a gramática de Vía Láctea, todas as demais, toda que a reflexión gramatical, reflexión lingüística, como xa había feito no español, non se fixo. Entón, collemos a gramática de Saco Arce, tamén aquí, a gramática de Lugrís, a gramática mesmo de Carballo Calero, a gramática de Aldo Darré, e, por exemplo, a sintaxe di que, como é común en español, só van comentar aquelas cousiñas. Entón, comentan o sentido flexionado, algún réxime nas interposicións co verbo e un pouco máis. Entón, a gramática de Vía Láctea, a nova gramática para a aprendizaxe da lingua, non vai fixo estudo epistemolóxico sobre o galego. Nin a gramática que chamaba en tempos o Tixolo, que era unha gramática vermella, feita no marco do Ilga, voluminosa, moito máis xa consistente que as anteriores, só faltaba, mas que toda a reflexión gramatical estaba, xa, como xa se facía para o español, non tiña consistencia a facer a prova. Entón, nese sentido, a gramática de Saco tamén está encaixa nese digamos, tratamento secundario. Tamén houve, no ano 68, houve outro traballo de Cubeiro Piñol, que se chama El habla gallega, que tamén ten unha visión totalmente diglóxica, como dixen antes, do que é a lingua. Por exemplo, Cubeiro Piñol, nesa obra, El habla gallega, observacións e datos sobre su origen e vicisitudes, di, por exemplo, el alfabeto gallego consta de las mismas 28 letras del castellano, cuya pronunciación alfabética es enteramente igual a la de este idioma, con la sola diferencia de que los gallegos la hacen indistintamente masculinas o femeninas. Está hablando das letras vocais. Entón, que son masculinas ou femeninas ou non estas letras. O resto, como é dicido en español, xa non se molla máis, non? Saco Arce, por exemplo, tamén xa ten outra visión da vida, está falando dos aumentativos e sin nada. Está falando de azu, ote e o, os sufixos apreciativos. Entón, di,
aumento de la significación de primitivo. Son, como en castellano, las terminaciones de los aumentativos, pero con la diferencia de que aquí los sustantivos de terminación femenina toman al hacerse aumentativos la designación femenina, ona en vez de la masculina, on, que en el castellano, menos lógico, atribuye a muchos de ellos. Entón, sempre, a comparación feita ao español, entón, todos enfrascan cada español. Mesmo a sintaxe, que é unha das disciplinas máis centrais, ou a, digamos, o esqueleto da lingua, que é a sintaxe, deixase, non se comenta. Entón, hai un morfocentrismo terrible nas gramáticas galegas, que todas elas, na maior parte delas, porque a sintaxe, como é unha cuestión tan difícil de explicar, ou de entender, ou de analizar neses anos, quizás non mostran neses anos, é deixada. Entón, falase moito das analoxías, das terminacións, das variedades locais, non? O sea, a sintaxe, que é o esqueleto dunha lingua, deixa de seguir de lado, porque como xa está feito en español, non interesa ou non ten esa relevancia. Ben, pois, esa continua referencia ao español mantense na obra de Luís, na obra de Leonor Carré, na obra de Carballo Calero, sempre esa constante referencia ao español. Claro, tamén aquí imos ver, por esta constante referencia ao español, imos ver aquí outros trazos das gramáticas galegas en xeral, tamén presente na gramática de Saco Arce. Cando comeza o galego a reemerxer, pois hai un contexto que é o recibimento, como é sabido, mas non hai detrás unha norma ortográfica, ni morfolóxica, ni lexical. Entón, cada quen escribe como sabe, como pode imitar, como pode basearse noutros autores ou autoras. Saco Arce, por exemplo, pois, Saco Arce, Filomena Gatumo Novais, Ramón Amar Teixeiro, sempre tiveron Rosalía como un referente lingüístico, entón van incorporar as súas obras, formas e expresións locais de Rosalía que non corresponden con Ourense, nin con Ortigueira, no caso de Amar Teixeiro. Mas, de resto, non había unha norma. Entón, hai outro trazo presente nas gramáticas tamén galegas, tamén na de Saco Arce, con máis intensidade nas posteriores, é que todas teñen un carácter prescriptivo. Todas van dicindo o que debe, o que pode, o que debería. É certo que a lingüística é mormente descriptiva. A lingüística debería ser descriptiva. Unha lingüística prescriptiva xa ten un contido social, un contido sociolóxico, se queremos, porque é necesario termos unha norma común para todas e todos, é necesario que cando se aprenda a lingua, pues todo o mundo aprenda a escribir igual, máis ou menos, cando se cobre un encrucillado na prensa, pues todo o mundo debe, máis ou menos, por mesmas cuestións para dar acabamento a ese encrucillado, cando se traduce tamén, mas o certo é que a lingüística é mormente descriptiva. Pues as gramáticas galegas, as máis delas, teñen un ton prescriptivo ou normativo acusado. Unhas máis, outras menos, mas todas teñen un ton prescriptivo. Unha das que máis ten é a de Luís Freire, que está baseada tamén moita da Saco Arce, mas estaba tan baseada porque o contexto social era outro, había xa outro tipo de dinámicas sociopolíticas detrás das gramáticas das Irmandades de Fala e do Grupo Nos, entón a dinámica social era outra. Desde finais do século XIX houve sempre dúas cuestións ou moitas, ou dúas orientacións sobre como escribir en galego, a liña etimoloxista que defendía Sarmiento, ou unha liña xa do XIX, con Orzáurito, ou unha liña máis foneticista baseada un pouco no español, que foi a que triunfou feliz ou confidemente, e hoxe a que temos máis ou menos desenvolvida. Mas o certo é que no século XIX, no século XX, na parte do XX, pois houve esas dúas tensións sobre unha liña máis próxima a unha liña etimoloxista que coincidiría máis ou menos con liñas romanas, que o portugués en particular, e outra máis próxima a como se falaba, como se viña escribindo. Ben, pois, mesmo nesas cuestións, houve partidarios no século XIX de pôr, por exemplo, ao, así como soa, outros o con acento, o con circunflexo, o con acento grave, o con acento agudo, e houve partidarios nunha e noutra vía. Para representaren o fonema nasal velar de unha, como non hai no español, pois tiveron que ter problemas, poñeran un A separado, un M H A, ou un caso moi singular de Xan da Cova que puxo un punto A,
outros puñan un hífen a, entón non había unha única maneira de facer. Entón, todas as cuestións, pois, Chaco Arce tamén as trata, tamén as desenvolve, como todos os gramáticos da época posteriores, e, pois, tiveron as súas consecuencias en formación do que é hoxe en día, co pasar do tempo, con moitas arritmias, tiveron hoxe a importancia na información do que hoxe é a variedade estandarizada. Aquí tamén hai que botar un chanzo ao Chaco Arce, porque tamén, no momento de faceren apreciacións prescriptivas sobre a lingua, tamén houve dúas orientacións. Unha que dicía, máis ou menos, que todo aquilo que coincidía co español era o que debía proxectarse con Valladares, e outra que dicía que o galego debía ser fiel a si mesmo, a fala popular, a lingua oral. Entón, teño aquí tamén dous exemplos interesantes, un deles de Valladares. Valladares, todo aquilo que está no galego que non coincide co español, por regra xeral, pone unha cruz. Entón, por exemplo, en galego temos unha residencia transitiva, ir e non, vai na casa, vai na vida. Significa que foi, pero que non voltou, está por ali, foi que está ali, ben. Entón, Valladares di o seguinte: a ver se puedo ver aquí. Os gallegos, si non todos, muchos decimos vai a Santiago, vai a vila, vai a feira, vai a romaría, vai ao muíño. E tamén vai a Santiago, vai na vila, vai na feira, vai na romaría, vai no muíño. Lo primero, vai a vila, supone que la persona de quien se hable piensa ir, salir o camina a uno de los puntos indicados, pero que no ha llegado todavía. Lo segundo supone que el que ha llegado ya, que está allí. En el primer caso, no hay defecto del lenguaje. Vai a vila, non é un defecto da gramática. En el primer caso, no hay defecto del lenguaje. En el segundo, sí lo hay. Vai na vila, un defecto terrible. Casi cadea perpetua. Revisado. Está con todo de nuevo. ¿Saben lo que é un trazo típicamente galego-portugués? Mantido no galego, desaparecido no portugués e mantido no portugués brasileiro. Os portugueses, cando ouven brasileiro, vai en casa ou vai en facultade, iso é un brasileirismo. Iso é galego-portugués, puro e duro, da época medieval, mantido nos territorios galegos, mantido tamén nos territorios brasileiros. Cando a lingua se leva aló, no século XVI e XVII, pois mantén eses trazos, e un deles foi ese que se conservou. Entón, idem, efecto terrible para Valladares, pois é unha característica sintáctica xenuinamente galega, galego-portuguesa, desaparecida no portugués actual, mantida no galego e tamén no brasileiro. Mas Chaco Arce, isto non o critica, ni moito menos, mas ten tamén unhas lúcidas apreciacións sobre, por exemplo, as formas tipo cantaches, bateches ou batiches e partiches. Entón, di el con toda a lógica do mundo. O que pasa é que non tivo un moito suceso, non lle fixeron moito caso. De Chaco Arce. Las dos formas de esta persona en la segunda conjugación, bateche, batiche, pertenecientes a las dos principales ramas subdialécticas del gallego, pueden usarse indistintamente. Por tanto, democracia absoluta. Sin embargo, la primera es más regular, bateche. La primera es más regular, pues sigue más exactamente la analogía del verbo bater, cuya conjugación tiene la E por vocal dominante. Continúa. Además, la desinencia iche o iches se confunde con la de la idéntica persona de la tercera conjugación. Con toda a lógica do mundo. Dixo isto. O que pasa que, como non tivo proxección social en académica, os portugueses sí que fixeron caso, moito antes de que ela publicase, mas, en fin, que ten as súas, digamos, relevancias. E outra característica que ten a gramática de Chaco, en la que non é a que máis, é que está descontextualizada en xeral
a respecto do que se facía noutras partes de Europa ou noutras institucións académicas. Final do século XIX, estamos falando da lingüística europea, do comparatismo, do historicismo, nace aí a dialectoloxía, nace o estudo das linguas, nace, digamos que é no século XIX, cando moitas das correntes que hoxe temos máis ou menos desenvolvidas no século XX ou XXI, é cando aparecen nese período. Entón, claro, é imposible que a primeira gramática pensada por galego pois estea a falar de como era o galego hai 1000 anos ou 1000 e pico, ou de cales eran as súas similitudes co celta ou co sánscrito ou co grego, se non había ainda unha descripción del mesmo como lingua. Entón, Saco Arce non é unha persoa que estea totalmente descontextualizada, só que a súa obra simplemente está, el coñece o que se fai en Europa, non é párroco, coñece o que se fai pois coa lingua comparatista na Alemanha. O que pasa que el pensa que é moito máis útil facer unha gramática sincrónica, non de carácter histórico ni comparatista, porque non hai. Entón, en xeral, tamén a de Saco, pois é unha gramática que está un pouco fora das correntes europeas dentro da lingüística ou da filoloxía, que ten a súa explicación. Non é que non soubese o que se facía, senón que como se vai facer unha gramática comparatista co sánscrito ou co celta se ainda non hai descriptiva sobre o propio galego. Ten tamén a súa lógica. E a gramática de Saco tamén ten unha outra característica, e é a seguinte, que tamén é partida como outras. Hai unhas partes circunstantes que están como adornando, están como ornamentando a gramática. Hoxe en día, alguén publica unha gramática e non se lle ocorre a esa persoa acrescentar, nin adicionar nin nomes do día da semana, nin nomes dos meses, nin seleccións poéticas, nin refráns, non? Saco Arce, sí, acrescenta unha escolma de textos poéticos, acrescenta datos que hoxe en día terían máis que ver coa literatura ou con algún tipo de literatura do que coa gramática propiamente dita. Entón, é unha constante que se verifica non só na gramática de Saco, mas noutras, moitas. Por exemplo, Carballo aínda acrescenta unhas indicacións sobre biografía galego-portuguesa ou indicacións sobre as variedades do galego ou relacións do galego co español e co portugués. Porque son gramáticas que están pensadas en contextos en que o galego debe ser coñecido no máximo posible. Non están pensadas só para describir como funciona a sintaxe, como funcionan os fonemas, senón que procuran tamén, por iso dicía que son solitarios, solidarios, todos estes homens e mulleres, tamén procuran dar unha imaxe do galego como unha lingua que ten detrás de seu unha literatura, que ten unha tradición literaria popular moi interesante, moi importante. Entón procuran tamén dar un pouco de saída a toda esa produción literaria, cultural que temos en galego. Entón non é tamén excusable un pouco nesse sentido. Hoxe en día, se alguén fai de vos unha gramática, supongo que non lle poñerá refráns da Coruña, en galegos, e tampouco de Sorrado. Mas, quero dizer que na época non estaba, digamos, mal visto, porque era un público, ao público que ia dirixida esta gramática, era un público ávido de saber como era o galego. Entón, unha descripción simple, rigorosa, con un pouco de Saco, mas simple de como era o seu funcionamento sintáctico, gramatical, fonolóxico, pois estaba ben máis cunha mostra de textos de Alberto Cabino, Rosalía, Fondal, etc., pois ainda está mellor. Cunha selección de frases feitas, modismos, que dien idiotismos notables, pois tamén está mellor. Cunha selección dos nomes dos días da semana en galego de meses, pois tamén está mellor. Entón, esa é a vontade que ten Saco, non só de facer unha gramática pois así de carácter máis descriptivo, senón tamén un pouco prescriptivo, tamén adicionando eses contextos e esas partes circunstantes. A gramática de Saco tamén ten o seu valor porque é a primeira, en termos de rigor científico, mas é a primeira que se declara que está baseada na lingua oral dos labregos e das labregas. Tamén, obviamente, na literatura dos grandes autores do XIX, non? Mas no prólogo fai unha especie de captatio benevolente e entón di que aquelas persoas que
poidan ver que a súa gramática usa xiros extraños ou raros, que non se preocupen que todo o que pon a gramática escoitou moitas veces as nosas xentes do mundo rural de hai 150 anos. Entón non hai nun tipo de dúbida no sentido en que son formas totalmente constatadas e verificables. E iso tamén nos leva pois a ponderar o que el comenta deses trazos gramaticais do galego. A gramática de Saco Arce dixen antes que é unha gramática rigorosa, porque describe realmente como era a lingua oral, sobre todo do Ourense, mas como era a lingua oral del final do século XIX. Mas tamén ten ese valor porque está baseada, como acabo de sinalar, na lingua dos labregos e das labregas. Entón, hoxe en día, voltando a ese concepto de lingua de calidade que antes falábamos, hai algunhas cuestións gramaticais que el, como é amante da lingua galega, que el pois pondera e cita como exemplos de unha boa praxe lingüística en galego, tanto oral como escrita. E unha delas é o fenómeno da interpolación pronominal. A todo mundo lle soa, non? De Rosalía, terra onde me eu criei, de Mondal, terra onde me eu criara, ou seguramente terá que escutar xa che o dixe, non? Ese che que aparece aí antes do verbo, porque a palabra que o atrae para antes do verbo, leva intercalado, ou leva interpolado aí un elemento que se separa do verbo. En este caso, o pronome eu, xa che o dixe, non? Parece que estamos escutando unha nai, unha avó, un pai, unha avó, xa che o dixen que non fixese. Pois xa che o dixen é un caso de interpolación pronominal. E entón, é un trazo hoxe en día típico do galego portugués. Ou no español, ou no italiano, ou nas falas asturianas, mas hoxe en día só é un trazo do galego portugués. Houve tamén un caso, sei que no francés, que se mantivo até hai pouco tempo, mas só na lingua literaria, desapareceu. É un trazo típico hoxe en día do galego portugués. Mais aínda do galego portugués de Galicia e Portugal que no Brasil. Neste caso é unha cousa contraria a que antes vos comentaba, non? Entón, é que ten un movido moi fino as singularidades gramaticais que os nosos antepasados do século XIX sinala, falando de como se coloca o pronome. Di, cuando se anteponen estas formas pronominales al verbo, es muy elegante colocar entre aquellas y alguna que otra palabra, cosa que en castellano actual disonaría altamente. E pongo un exemplo. Case que non queda nada. Empeñábase en que eu dixese. Por exemplo, que pongo. Agora xa vou sabendo onde meu zapato pica. Mano, perdón. Toca, panderiño toca, máis que chocoiro rabé. Máis que chocoiro rabé. O coiro separa o che do verbo rabear, neste caso. Ben, pois pon exemplos e di que son elegantes. E hoxe en día tamén, pois, cando escutamos unha persoalidade de dicir xa che o dixen, pois, chama un pouco de atención, tal vez, porque ten pouco uso, mas unha forma típicamente galego-portuguesa, e típicamente propia dun registro coloquial e tamén dun registro de calidade ou moi formal. Entón, que pondere isto tamén fai pensar que tiña un ouvido bastante afinado para cuestións de lingua, cuestións así que teñen que ver coas características máis importantes do galego. Outra cuestión que comenta é a referente ao futuro do subxuntivo. O futuro do subxuntivo é un termo verbal que desapareceu do galego pola presión do español. Entón ten a súa rendibilidade, porque non é o mesmo, non ten noutro contexto, fala un pouco do futuro do subxuntivo, non é o mesmo, por exemplo, que alguén diga se bebes non conduzas, que se beberes non conduzas. Se bebes é unha acción habitual, entón non conduzas nunca. Mas se beberes, hoxe, unha vez, despois, mañá, pasado, semana que ven, como non se sabe, ten que ser ese futuro, se beberes. Non sabemos se vai beber, cando, nin con quen, nin contra quen. Entón ten que ser se beberes, nese caso. Non se bebes. Entón, di el futuro del subjuntivo tiene la misma significación que en castellano.
Ata aí estamos todos de acordo. Salvo que es usado con predilección en nuestro dialecto en oraciones en que aquel prefiere el presente de su continuo, como se ve en los siguientes versos. Entón, di el, cando fora a vila, e pon a versión en español, cuando vaya. Interesante isto que pon, porque, que si nada, es usado con predilección, ou seja, que en 1868, o futuro disyuntivo, como demostran os cantares tradicionais, como demostra o feito de que aparecen en todas as gramáticas, ainda teñen o seu uso na lingua oral, ou se mantense en refráns, en cantares tradicionais, mas é necesaria a súa reincorporación, sobre todo porque casos de obrigada clareza semántica. As persoas que incumpran a lei serán postas á disposición judicial, no mesmo que as persoas que incumpriren a esa futuro inmediante, ou que incumprisen, porque incumprisen son as que xa a incumpriren. Entón, se incumprir, ten que ser cargado. Entón, pois, que digan, sacoarte, que é un trazo típico do galego, é que se usa moito, non está moito en acordo co que se di desde certos organismos oficiais dicindo que xa non se usa, que nunca se usou, ou que se usou moi pouco, que xa non se conocerá, que non se empregaba, cando, polo menos, aparencialmente, non é certo. E outra cuestión que vos quería tamén sinalar, para non me alongar máis, outra cuestión que vos quería sinalar é o que ten que ver coas preposicións, co apaixonante mundo das preposicións. Xa vou acabando. Hoxe en día é moi habitual ouviremos no galego vin a un amigo, ou vin a o teu pai, vin a por aí, non hai problema. Hai que preguntar o que lle vin a un amigo, que lle vin a orella, será vin un amigo, non? Vin un amigo, mesmo tamén cos nomes propios, vin a Pepa, ben, e que lle viches? Será vin Pepa, estimei Pepa, non estimei a Pepa, non? Ainda hoxe hai cantares tradicionais que aparecen así. Algún día quixen Pepa, outro día quixen Marica, por exemplo. Ben, pois é un trazo tamén típico do galego portugués. Non hai nin esa preposición acompañando o complemento directo, non hai nin no francés, nin no inglés, nin no italiano estándar, nin no catalán estándar, no oral sí, porque son tamén que imaginades as causas, nin no occitano estándar, hai no español, e tamén hai no galego. Que coincidencia máis maravillosa. Pois non é tan maravillosa. Por tanto, temos que suprimir esa preposición, porque iso desnaturaliza a lingua. Vin a un amigo. O que lle viches a orella? Vin a un amigo. Vin a un amigo, que iso é como unha pequena coitalada a gramática do galego. Ten que ser, vin un amigo, vin o teu pai, as medidas afectarán os mariñeiros, non os mariñeiros. Ten que ser sempre normal. Hai casos que non, son casos habituais en que ten que levar preposición, mas cando non, normalmente non ten que levar. Entón, dixa cuarta. Fixados en 1868. Esta preposición, a malvada preposición a, non é entre nosotros usada con tanta frecuencia como en castellano. Pues unas veces se suprime, como se ha visto ya, con algunos verbos de movimiento y con el término de acción de los verbos activos, o sea, o complemento directo. Entón, di, pon exemplos, vamos comer, problema, e pon agora, os facciosos mataron o general. O símbolo de comer, os facciosos mataron o general, non mataron o general. Por tanto, non ten que levar preposición. E ademais digo un home de Deus. Era delito. Alguna razón a de ter, con conexión directa por as alturas. Entón, só por isto, pois, tamén nos fai pensar moito en que, efectivamente, pois é unha gramática superada, hoxe en día, só faltaba que non fose, non?
mas que ten estas informacións sobre o galego desta época que nos sinala como ainda hoxe se pode mellorar un pouco a praxe lingüística normal do galego. E tamén é a gramática primeira, e xa vou acabando, a gramática primeira que temos que nos fai unha aproximación ás variedades locais do galego. Na época falábase de dialecto, de lingua, como xa dixemos, el dicía que eran tres cousas, mas para falar de variedades do galego, el falaba de variedades subdialécticas, porque se o galego era un dialecto, entón tiñan que ter variedades subdialécticas. Entón, el diferencia dúas variedades principais, unha do norte e unha do sur. E entón, sinala no galego que chama el setentrional, formas como aquí, aí, ali, así, perdeches, recebeu, el, eles, este, ese, aquel, froito, loito, isto di que é do norte. No sur, no galego que chama meridional, di que aparecen eipi, eili, ei, perdiches, recibiu, il, iles, iste, ise, aquil, fruto, luto, etc. Entón, claro, un pensa, claro, que no norte, as provincias do norte, teñan esas formas tipo perdeches, recebeu, tal, ou outras que citan como bon, mañán, livián, chan, man, uns, cans, e no sur, bo, mañá, chao, mau, us, cas, etc. Entón, que pensamos aquí. Claro, o galego das actuais provincias da Coruña e Lugo, pois ten as formas que citan, e a do sur ten as formas. Algo así pasa que un pouco impreciso, porque ele está comparado co galego de Ourense, que é do sur, co galego de Compostela. Entón, sí que encaixa. Se comparase o galego de Compostela co de Lugo, pois xa non sería igual, o de Lugo co de Ourense. El coñece moi ben o galego de Dalón, de Toledo, de Ourense, porque naceu ali. E tamén o galego de Compostela, porque ten contacto cos intelectuais galegos e, obviamente, ten esa conexión. E tamén ten as obras literarias de autores da parte occidental, de Rosalía de Fondal, por exemplo. Entón, ele ten contacto con toda esa xente. Entón, el sinala esas dúas variedades, que hoxe sabemos que non son tan así, desta maneira, mas que ten o mérito de ser a primeira tentativa de clasificar as variedades locais do galego. Entón, esta gramática, xa para concluirmos, marcou no seu momento un fito, foi a obra en que se inspiraron romanistas para saber cuestións sobre o galego, como Cornu, por exemplo, o seu amigo Ballesteros. Toda a xente que estivo interesada nas singularidades do galego tivo que coller a gramática de saco, lela, consultada e extraer conclusións, porque senón non había outra ferramenta. Estaba a de Mirás, a de Cubeiro, que son obras que realmente non son trascendentes. A de Valladares, que é antigalega que non se publica, entón non hai xeito de ter outra que se poida utilizar. Por iso, as Irmandades da Fala, cando Lugrís, cando Ramón Albreño publican as súas gramáticas, justificanas dicindo que son gramáticas que se fan porque a de Sacoarce estaba esgotada, xa non se podía conseguir, xa non se podía localizar ou ler, e efectivamente, é certo que estaba xa prácticamente desaparecida. A gramática de Lugrís Freire debe moito a de Sacoarce, de feito hai algún académico que di que o único mérito que ten é o feito de estar traducida. Ben, é un pouco exagerado isto, como me imaginades, mas tamén este académico un pouco exagerado en algunas cousas. Entón, non me ten en conta. O que é certo que é unha gramática que tivo moita importancia, que durante, desde os 68, que se publica, até os anos 20 e 30, en que Lugrís ten a súa gramática feita, foi a gramática de referencia do galego durante máis de 50 anos, até que despois apareceu a de Carballo. Porque a de Lugrís tivo suceso nese contexto das Irmandades da Fala. A de Leandro Carré publicase un ano antes da de Carballo, mas non tivo moita repercusión tampouco. O epítome da gramática galega, que tamén de Carré, que publicou agora Freixeiro, pois foi inédito, non tivo repercusión. A que tivo moita repercusión foi a de Carballo. Entón, hai tres gramáticas, a tres modernas, que son a de Sacoarce, a de Lugrís e a de Carballo. A de Sacoarce, polo que significa no seu momento, a de Lugrís, porque tamén é publicada nun contexto de efervescencia política
cultural e lingüística, e a de Carballo tamén, porque estamos nunha etapa en que o galego se incorpora á universidade, o réxime de ditadura pois abrange un pouquiño, ben, entón son tamén gramáticas que nacen en contextos moi concretos. Ninguén fai gramáticas así porque lle dea a vontade, non porque queda unha editora, sino porque hai contextos que se poden ou non se poden facer. Tampouco será casual que nos anos 80, cando se publican novas gramáticas, nos anos 90 e comezos do 2000, publicanse outras, porque hai outras necesidades epistemolóxicas, a filoloxía galega se avanzou muitísimo, e entón é necesario outro tipo de focaxes científicas. Mas a de Xaco Arce, de logo, foi unha gramática moi valiosa no seu momento. Tivo unha segunda edición en 1967 que penso que actualiza un pouco a ortografía, mas que non se mete despois con cuestións de contido gramatical, mas que, en todo caso, ficou despois xa totalmente apretemada pola gramática de Carballo. Entón, pois, ficamos por aquí con esta idea, non? De que tivo unha importancia moi notoria no seu contexto durante moitos anos e que foi pois, a gramática de referencia até que outras apareceron posteriormente. E ainda hoxe, pois, lendo un pouco no que nos di sobre estas refráns que nos achega ou nesas apreciacións que fai sobre os gramaticais, que ten un valor bastante ponderable porque incide en cuestións que deciden o galego e o portugués a respecto de outras linguas próximas xeográficamente ou estruturalmente. Entón, só por iso, pues, debería ter, a meu ver, outro reconhecemento xa non vou ficar por aquí, non vou máis a vara, entón fico a vosso disposto, si por si tiveres unha pregunta, e quero tamén agradecer que nunha segunda feira, a 7 da tarde, viñeses a escutar o que eu tiña que dicir sobre a gramática de Xaco. Así que, obrigado pola vosa atención.